Un home incansable, apaixonado e traballador. Así é Miguel Domínguez e a súa traxectoria profesional así o avala. Unha vida dedicada á traumatoloxía e ao hospital da súa familia. No ano 98 asumiu a xestión da dirección deste centro sanitario e con traballo e esforzo conseguiu situalo como un referente en toda Galicia. A partir del año 98 le dimos un impulso muy grande porque fue cuando empezamos a montar, pues, el escáner, la resonancia, fueron los primeros que se montaron en Pontevedra, la resonancia fue la segunda de Galicia, pero además de eso con un equipo médico espléndido y con otras tecnologías, como un quirófano digital, en fin. La verdad es que había 4 ou 5 hospitales en Galicia privados y el nuestro estaba entre ellos. Dende o ano 2015, Miguel Domínguez xa non asume a xestión deste hospital, pero non por iso a súa vida deixou de estar vencellada á medicina. Primero mi padre, después nosotros, y ahora tengo trabajando en el hospital a un hijo, a dos nueras. Mi otro hijo está aquí, que es el único ahora empresario, tiene el policlínico dental Domínguez, que se llama también así pero tengo en el hospital una tercera generación de hijos, sobrinos que están trabajando allí. A medicina foi a súa vida, pero Miguel Domínguez conseguiu ser tamén un referente noutros sectores, porque conseguiu facer da súa paixón o seu traballo e con el ao fronte, o Pontevedra Club de Fútbol conseguiu ascender a Segunda B no ano 1984. Eso fue una afición enorme que tuve siempre al fútbol y fue herencia también de mi padre. Aparte del hospital me heredé la afición al fútbol porque yo era médico del Pontevedra y hubo un momento de vacío en el club y me pidieron que fuera presidente. Fui presidente 4 años y la verdad es que tengo un recuerdo espléndido de esa etapa de mucho trabajo, pero muy buen recuerdo. A súa traxectoria non remata aquí. Miguel Domínguez estivo presente tamén na política, chegando a ser vicepresidente da Deputación. Hubo un momento en que un amigo mío, que era José Cuiña, me pidió que entrase en el Partido Popular, que yo era del Partido Popular, entré en política y tuve 3 etapas, una en el Ayuntamiento, en la Diputación y en el Parlamento de Galicia, y recuerdo todas de forma muy agradable, no tuve esos conflictos que tienen algunos políticos, no los tuve, pero la etapa de la Diputación, como estaba muy ligada al deporte, ya era el responsable de deportes, pues fue la etapa que tengo así con mejor recuerdo. Con esta increíble traxectoria, que Miguel Domínguez recibise o premio Amigos de Pontevedra era só cuestión de tempo, aínda que para el foi unha grata sorpresa. La verdad es que después de 4 años ya jubilado, no esperas que se acuerden de ti, ¿no? Y fue pues emocionante, ¿no? Porque es un reconocimiento a una trayectoria de toda una vida y la verdad es que tienes una mezcla de agradecimiento y emoción. Fue muy emocionante para mí recibir este premio. Coñecido por moitos como Rei Midas, por conseguir desatascar proxectos da Deputación valorados en 600 millóns de pesetas, Miguel Domínguez pasou de formar parte da marca Domínguez a ser unha parte importante para sempre de Pontevedra.